A campaña do berberecho en Noia arrincará a principios de outubro. Aínda que o tamaño do marisco é pequeno, agárdase que mellore nas vindeiras semanas coas condicións do outono. A campaña do berberecho en Noia está en pleno proceso de preparación. O patrón maior da cofradía, Santiago Cruz, explicou que o berberecho da ría está en crecemento, pero aínda en moitas zonas predomina o tamaño pequeno. O xamazonte estivemos mostreando, o berberecho está crecendo o que é do ano pasado pouco, leva sobre 25 días crecendo co fitoplancton, pero a maioría é pequeno, hai moitísimo pequeno e hai pouco grande. E na xapónica tamén, hai moita que está no límite da talla, pero hai pouca que dé a talla. Esta campaña, a ver, ahora en estes meses hasta decembro se crece como o ano pasado, porque o ano pasado creceu e, recuperouse bastante a campaña. Todo depende do crecemento que haxa neste otoño. Santiago Cruz tamén apuntou que están preparados para abrir a campaña a principios de outubro. A previsión é que os topes non sexan moi altos inicialmente debido ao tamaño reducido do berberecho e irán subindo aos poucos dependendo do crecemento. Esperemos que crezca, bastante, porque agora hai bastante toxina na ría, eso axuda a crecer e, a ver se a principios de outubro abrimos a campaña e, a ver se depois controlaremos os topes, pero non van ser moi altos, non van ser. Empezaremos por uns topes. Non sei o que decida a Xunta Xeral, pero despois se vale ben subiremos un pouco, pero topes grandísimos non, porque, como dixen, non hai moito berberecho grande, e se vamos a andar 15 días e despois non hai berberecho que dé a talla, tampouco é bo, non? Hai que ir subindo os topes, así como vai valendo e vai crecendo o berberecho. O patrón maior tamén destacou que, aínda que o berberecho está algo pequeno, as conserveiras agardan que mellore a vianda na súa produción a partir de outubro, cando a carne do berberecho comeza a encherse, o que xera maiores rendementos. A vianda tamén está bastante vacía en outubro, e cando máis chea está, sempre cando os conserveiros queren a vianda máis chea, por iso tamén se esperou a outubro, unha que non é moi grande o berberecho nin a meixa, e outra é porque a vianda cando está máis chea en outubro, non? Por iso, cando dan maior rendimento para as conserveras en outubro, vamos a abrir en outubro, e depois sobre a marcha controlaremos os topes, a ver os precios, tamén depende. Unha campaña que segue a estar marcada pola incerteza do crecemento do berberecho, pero que, coas condicións favorables do outono, podería traer unha boa colleita para a ría de Noia nos vindeiros meses.